Prepara un portaobxetos limpo. Coloca no medio unha pinga de lugol. Corta unha lasca de cebola. Na parte interior, fai cortes para que queden cuadradiños de 1 centímetro de lado aproximadamente. Cunha pinza colle un cuadradiño da penícola que hai na parte interior da lasca. Coloca o cuadradiño sobre a gota de lugol de forma que a parte cóncava quede cara abaixo. Tapa a gota e a película de cebola cun cubreobxetos.